bailar. Non ven camiño cando comen MDMA. Na súa vida todos os días son festa. E pola noite perden sempre o sentido. Montan jaleo para sentirse vivos, pero no fondo son solo esclavos do baile. Xente aburrida, non quere nadie. Sentirme minas vendo o lume ao hacer. Xente aburrida, non quere nadie. El muerto al hoyo y el vivo al baile. Así que va, queimar a disco hasta no poder más. No digas que no quieres bailar, que aquí no somos la capital. Así que va, queimar a disco hasta no poder más. No digas que no quieres bailar, que aquí no somos la capital. Se cae a noite esfumase a vergonza, que a copa chea pero pidan outra. Uns pais tranquilos dormindo sin saber como seus fillos se comportan. Das súas pupilas como fachos que miran pra nós. A súa mandíbula atraviesa baila un reggaetón, pero no fondo son solo esclavos do baile. Xente aburrida, non quere nadie. Sentime miras vendo o lume ao hacer. Xente aburrida, non quere nadie. El muerto al hoyo y el vivo al baile. Así que va, queimar a disco hasta no poder más. No digas que no quieres bailar, que aquí no somos la capital. Así que va, queimar a disco hasta no poder más. No digas que no quieres bailar, que aquí no somos la capital. Así que va, quemar a disco hasta no poder más. No digas que no quieres bailar, que aquí no somos la capital. Así que va, quemar a disco hasta no poder más. No digas que no quieres bailar, que aquí no somos la capital. Benvidas, benvidos, benvidas ao Bar La Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, canso por ti. Arenteiro. Pois moi benvidos e moi benvidas outra semana máis. E hoxe, bueno, un poquinho máis tarde do habitual, pero bueno, tiñamos aí o noso estrella de hoxe, o noso convidado que tiña que vir un poquinho máis tarde, entonces por el movemos o programa, se fai falta. E bueno, pois para non dilatarme, non é outro como que teño en baixo miña o señor Manuel Álvarez Don Peña, ou dime xa polos rumores polo Carballiño, Peñarol, non? Sí, sei que así. Boas noites a todos. Sei que así. Apodos que lle poñen on, entendes? Non facemos o mellor posible. Xa levabas tempo sen vir polo Bar La Cantina. Xa. Moitas gracias por estar por aquí un día máis. Bueno, partido outro día en Ferrol, un titular aí para o partido. Pois un titular moi fácil. Fallamos nas áreas.
Non hai máis. Pois moi ben, aí queda. E pola outra parte tamén outra persoa que tamén lle tedes moito cariño, que levaba tempo tamén sen aparecer por aquí polo bar, e non é outro que o que teño a miña dereita ou a vosa esquerda, o gran Fiti. Benvido, Fiti, e boas noites. Boas noites, sí, pillei unhas vacacións, sí, estaba conectando ca Copa de África e, bueno, tivenme que ausentar un pouquiño, pero xa estamos aquí de volta. Estiveches tomando apuntes, non? Na Copa de África. Viches Sí. algún xogador que lle puidera servir a este Arenteiro? Bueno, seguro que a máis de un, pero... Máis de un. Estaba facéndome un faria, sabes? Mirando a ver que se pode traer para facelo mal. E, bueno, para facelo peor que el non creo que sexa moi difícil, entón... Como ven hoxe Fiti. Duras acusacións. Sí. Duras acusacións. Como ven Fiti, Milito, ben duro, Deixas aí un titular do partido? Sí, home, por suposto. Como cuesta sumar? Bueno, gran verdade, bo xogo de palabras. Bueno, pois nada, tamén quero aproveitar para xa saludar aos primeiros que se conectan, sempre suelen ser os mismos, os máis fiéis. Como sempre temos aí xa de pole a Lesito 87, que bueno, un canario, non? Aquí afincado polas nosas terras e gran seguidor que eu poda saber do Arenteiro de Las Palmas, así que moitas gracias por estar aí, Alesito. E tamén Camilo, que nos sigue, como non, dende o Valde Dubra, así que saúdos e saúdos por resto da xente que tamén está conectada. Eu, pola miña parte, pois o titular que vou deixar, pois creo que é moi simple, desas veces que che pasa na vida en moitos ámbitos da tua vida, que intentas facer algo e non das, pois un querer e non poder, o do sábado na Malata. Bueno, sen máis dilación, sen máis preámbulos, xa presentados os nosos convidados, Darío hoxe que non pode estar por motivos persoais del, pero está detrás das cámaras aí, como sempre, facendo un pedazo de traballo e dándonos aquí soporte para poder facer este podcast. Darío, se podes, mándanos xa para o análise do partido e esa primeira parte do programa. Así que, adiante co análise do partido. Acabo de ver ahora. Bueno, nada, Darío, que estamos un pouco desincronizados hoxe, pero bueno, acabo de verte. Nada, hoxe como estou eu un pouquiño os mandos do programa, pois vos deixar a vos que me fagades a presentación. Eu vos dar un pequeno adianto, non? Creo que outro día, pois eso, sábado, pois se non recordo mal, pois ao mellor prevíamos algún troco no 11, pero comezamos cos mesmos 11 que xogamos en Pasarón, non? A priori, pois o mesmo equipo. E como foi? Que vos pareceu esa primeira metade? Calquera dos dous, que me empecé a comentar como viu o partido. Veña, vou ali, que teño ganas de falar. Eso, dalle, Fiti. Pois, antes de nada, quero facer un inciso, non? Antes de falar do partido do Arenteiro, destacar a lamentable actuación do colexiado, porque vale que o Arenteiro non deu a cara no partido, pero ao final vese moi limitado por as actuacións arbitrais, non? Xa no penalti, o gol que toca Caumán, así que despois na segunda parte a expulsión, entón quería facer aí un hincapé na actuación do colexiado. Xa que nos poñemos a falar do partido, pois non quería señalalo, pero creo que, bueno, a primeira parte do equipo é moi mala. Creo que o equipo saiu moi dormido. Sinto decir así, pero teño que destacar o moi mal partido de Jordan, no? Ao final está retratado en ambos os goles, tanto en ataque como en defensa, que non como que estaba apático. Sinto señalar ao capitán, un dos capitáns, pero bueno, creo que o partido que fixo foi bastante malo, non? De feito, creo que o comentaba contigo, Milito, durante o partido, de que eu no minuto 20-30 xa cambiaba, ainda que estuvese sinalado. O sea, creo que había que mirar polo equipo. Despois xa pois ven un equipo moi superado
tácticamente polo Ferrol. O Ferrol viña con moi malos resultados e necesitaba sumar de 3 e notouse no campo, non, que foron a por todas. Necesitaban meter canto antes para engancharse ao público. Bueno, pois nunha acción que eu non sei onde ven o penalti, porque ao final é un forcejeo que un pequeno, un leve toque, non? Na man do dianteiro, sinalan ese penalti que, bueno, hai que destacar que Jordan está moi mal defendido aí, non? Está defendendo moi mal a posición e comete ese erro. Foi a dinámica do equipo, non? Sempre chegábamos tarde, sempre estábamos mal colocados, non éramos capaces de facer unha presión en equipo, sempre moi descolocados. E despois, cando tiñamos o balón, o Ferrol apretábamos moito e non nos quedaba outra que, pois, balonazo para arriba e perdeu a conexión, que non, que podíamos ter co medio campo, co dianteiro, moi perdidos. Despois, así xa, na segunda parte, pois, ao final está todo perdido, non? Vas con un 2-0 xa. Creo que a conversación, a charla táctica de Cuesta, creo que iría por aí de imos dar a cara, sabes? Somos o Arenteiro, o partido están dándonos un baño, pero, nenes, tedes que dar a cara, defender o escudo, e veus outra actitude, non? Tamén hai que recoñecer que o Ferrol dá un paso atrás, leva un marcador moi cómodo, e notase que o Arenteiro empeza a dominar, pero creo que podíamos estar xogando 400 minutos que non íamos marcar un gol. Temos a pólvora mollada, e notábase ese run-run na grada, non? De que, hostias, o Arenteiro está dominando, como marque un, van nos complicar o partido. Pero resúmese en eso, non? O que dicías ti no titular, é un querer e non poder. Fiti, bueno, antes de tamén valorar a segunda parte, bueno, mira a ver se te das o millor a chegada un pouquiño o móvil, non sei, porque fai aí un pequeno ruido o micro, a ver se o millor acercándote ou que sexa, sona un poquinho mellor, pero non te preocupes que tampouco é nada grave. Antes quería tamén quedarme un pouco nesa primeira metade, antes tamén de valorar esa segunda, que creo que hai bastantes cousiñas que contar, pero xa que, bueno, falamos deses primeiros minutos co penalti, sí que é certo que creo que o Arenteiro sale moi ben, ten unha ocasión nese primeiro minuto que ten que despexar a parela a córner despois dese rebote, non sei se era en Álvaro Ramón, nese disparo de Cuellar, pero sí que é certo que chega o penalti moi cedo, minuto 8, e creo que ese é un momento clave do encontro, non, Peña? Como valoras ese penalti? Como viches esa xogada? Eu no único que estou de acordo con Fiti no tema do árbitro. Eu o Arenteiro na primeira parte non foi que fora un partidazo ni moito menos, pero o Arenteiro non o vi tan mal como di Fiti. Foi un equipo que ainda non iba un minuto e tuvo unha ocasión de gol, que fixo ali unhos reflejos ao porteiro do Ferrol increíble. Despois xa chegou así, o penalti, que para min é un penalti, como di moita xente por aí, diso, bueno, que non sei onde viu o árbitro ese agarrón, pero bueno, pitou, non estaba pitado e acabou, senón, pero o Arenteiro non o vi tan mal como di Fiti. Para min o Arenteiro deu a cara na primeira parte, o Ferrol non nos achuchou, porque eu non vin a Alvin que fixera moitas paradas ou moitas ocasións de gol que tuvera o Ferrol na primeira parte. Vin o Arenteiro que saliu ben, influiu ese penalti. Despois, xa claro, tuvemos outro erro no segundo gol que Jordan, a verdade cita, tamén coincido con Fiti, non foi o mellor partido de Jordan, vinos nos dos goles que non estuvo concentrado, pero penso que faceu concentración, non lle ten que cerrar, non cerrou e colleronlle a espalda e claro, aproveitou o Escobar desa ocasión, pero o Arenteiro non, eu vino que tocou, tuvo o seu ritmo de partido, tuvo o seu balón e estuvo no partido, pero non vi mal na primeira parte, eu vi un Arenteiro bastante ben, cando tiña que presionar arriba, presionaba arriba. Eu creo que se cadra o que sorprendeu un pouquinho o Arenteiro é que o Ferrol estaba xogando con punta, e outro día xogou con dúas, que creo que aí onde nos pillou un pouquiño, se cadra, que o plan de partido que se cadra esperaba Jorge, se cadra foi onde modificou un pouquiño, pero eu non vi un mal partido, unha primeira parte do Arenteiro como di Fiti. A ver, eu estou en parte de acordo co que dis Peña e en parte de desacordo. Creo que a primeira parte en líneas xerais non é boa para o meu modo de ver. Non é boa. Non é tanto como decir unha catástrofe tampouco, porque creo que queda moi marcado o encontro por esas dúas xogadas, non? Na primeira, eu ainda non a valorei, pero semellame un penalti absurdo que ademais creo, estou convencido de que, e así o di o reglamento, que se outro día ti tes
que pitar penalti aí tes que expulsar a Jordan polo motivo de que é unha ocasión manifiesta de gol e polo motivo de que o balón nese momento non está en disputa. Entonces eso quere decir que é vermella polo reglamento. Pide o challenge, cuesta, vai no revisar o árbitro, creo que nas imaxes, sobre todo a última toma dende atrás, creo que se ve claramente que simplemente que Jordan pon a mau para tratar de facerlle máis difícil que o dianteiro dispute ese balón, pero non é para ver como se cae o chao e se desentende da xogada. A min pareceme unha exageración de penalti que non ten nin pés nin cabeza. Chegamos ao segundo gol. Estou de acordo con vos no tema de que Jordan volve a estar moi mal. Sí que é certo que aí, a partir do penalti, o Arenteiro creo que desaparece bastante. Ten balón, porque ten balón, pero en zonas do campo onde é inoperante, non? Donde non creas peligro, e sí que é certo que cando intentaba chegar a línea 4, línea 3 do campo, pois sempre era a través de balóns profundos, tanto mellor de Alvin como de Luca Lor. Poucas veces atreveu a filtrar algún balón. Eliseu, eu veía o partido e pedíalle que filtrase algún balón máis por dentro, que o fixo nun par de ocasións despois, pero sí que chega ese segundo gol. E como vedes esa xogada? Vedes que dá o balón camao no control Escobar? En que credes que falla o Arenteiro, Fiti, nesa acción? O que xa dixen, no? Toda a defensa está mal colocada. Dende que sai ao centro ata que chega o balón a Escobar, os dous laterais están moi mal posicionados no campo. Os centrais, ao final, aí non teñen ninguna culpa. Jordan, en vez de estar cerrando, está moito máis adiantado, pois deixas centrar fácil e deixas o dianteiro solo, pois non hai máis que discutir. A máis, a Escobar, sabes, que non é un dianteiro calquera. Escobar é un pedazo de dianteiro, aínda que non nos guste. Pero ese home non o poder deixar solo. Bueno, pero eu creo que aí o fallo non é dos centrales. Se a xugada ven polo outro lado, o lateral do contrario ten que cerrar. Non cerrou o Jordan. Que acabo de decir, Peña. Claro, é que non cerrou Jordan, pero os centrales non tiveron tanta culpa. Aí a xugada clave é que Jordan non cerra, yo non cerrar, pois veo eso. Que despois, xa para min, é que o balón nas imágenes vese claramente que non está no peito, que está ladeado ao brazo direito, que se ve clarísimo, é que non sei que o árbitro non pode ver eso, é que é increíble. Digo a verdade, que se tú pos a posición do balón, xa se ve claramente que a posición do balón non está, non o ves aquí no peito, que a ver ladeada ao brazo, controla claramente co brazo. Eso, para min, eso, que ese, pois xa claro, aí ve que o árbitro, o que estaba na banda, o cuarto árbitro, chama ao árbitro, porque está vendo algo, e o árbitro é o que toma a decisión de dar. É moi difícil que cambien unha decisión, é casi imposible que cambien unha decisión. Hai que recordar a xente que neste caso non pide o challenge ao Arenteiro, porque, bueno, moita xente despois na segunda parte, cando hai unha acción de vermella ou de posible vermella, comentaba que xa non nos quedaban máis challenge, non. Esa acción, ora todos os goles, desde xa fai bastantes xornadas, revisa o cuarto árbitro e é o que valida o gol. Se o cuarto árbitro ve algo que é punible, como foi o caso, pois fai chamar a atención ao árbitro para que se desplace ata o monitor e vexa a xogada. Así foi, pídelle que vaya a revisar a xogada, ve a xogada. Eu tamén creo que hai un toque, evidentemente tampouco podo asegurar o 100%, porque a calidad da imaxe tampouco é a mellor, pero dá a sensación de que como que se axuda co brazo e fai esa especie de media zamorana para controlar o balón, non? E ademais, pois, chamado polo cuarto árbitro, que entendo que ten a mesma opinión. Non foi así, colocase 2-0 o Racing de Ferrol. Eu tamén creo que o cambio de esquema que ninguén agardábamos que salira con doble punta, e creo que donde mellor se sienten cómodo tanto Álvaro Jiménez como Antón Escobar cunha referencia ao lado, eso notouse outro día. Na primeira parte, aínda que é certo que o Racing de Ferrol, máis que esas dúas ocasións de gol, porque fai 2 disparos a porta en todo o partido, hai que recordalo, que son o penalti, non sei se incluso como, bueno, non sei, supoño que sí, que contan como a tiro a porta, porque realmente solo ten 2 tiros a porta no encontro. E creo que o Arenteiro pois sí que lle costa moito. O segundo gol é unha losa que incluso pensábamos que iba a traer máis sangue, non?
Pero chega o descanso, cun 2-0, ves o partido moi costa arriba, e que pasou nesa segunda parte? Como valoraches aí, Peña, a saída do equipo de Jorge Cuesta tras todos esta multitud de elementos e de dificultades, e que xa entre o Arenteiro e o árbitro estaban un pouco revivindo o Racing de Ferrol, non? Con todos os meus respetos ao partido do Racing. Sí, no, eu creo que Cuesta daría a súa charla no vestuario e foi fundamental, pois, a entrada de Chuca. E foi un xogador vital, diulle outro aire ao equipo, foi un xogador que non se esconde, foi un xogador que sempre quería o balón, sempre xugaba en corto, xugaba en largo, foi un xogador que diulle outro aire ao equipo. Que pasa? E o Arenteiro vexo que lle falta xogo por bandas. Cuellar, o outro día a mí non me disgustou, intentou, no correu, intentou entrar por bandas, pero a banda izquierda, o outro día Moreno e Yacer, pois non nos aportaron casi nada, e eu creo que aí é un dos debes do Arenteiro, porque claro, se tú tes a Víctor Mingo, que é o máximo goleador do equipo, e apenas lle chegan balós á área, non chegamos con pases interiores, entramos por banda, temos un déficit grande, pero o equipo na segunda parte diu a cara, xogou ben, intentou, no, porque o Ferrol na segunda parte, eu non recordo un tiro do Ferrol a porta, non o recordo. O único que recordo foi, os únicos que para mí o Ferrol foi os 2 goles e algunhas entradas por banda e centrar o balón, que aí Alvin estuvo espectacular, o balón por arriba, chapounos todos e sin problema. Eu vin un Arenteiro en líneas generales, home, non vou dicir pero vin o Arenteiro ben, que o problema do Arenteiro é que se non aproveitamos nas áreas, que é o que dixen ao principio, se atrás fallas e arriba non mordemos e non, vamos ter moitos problemas. Por iso o Arenteiro é o que eu vin. Sí, eu estou de acordo, entra a Chuca e a verdade que se nota moito a entrada do medio centro, do novo xogador de Club Deportivo Arenteiro, o que fala a Peña, non? Creo que como que se bota un pouco aquí para as espaldas e decir, non, vamos ter calma, vamos a xogar, vamos a mover o balón, empezou a aparecer por todos lados, creo que non perdeu un balón en todo o partido, e hai certas cousas que destacan, o sea, a segunda parte do Arenteiro é boa, creo que lle falta pois o que falaba Cuesta na rolda de prensa, que dixo esa famosa frase, non, dos 400 minutos, ao mellor non marcaríamos un gol. Sí que é certo que tuvimos algunha ocasión sin ser del todo claras, ainda recordo pois a Domingo dentro do borde da área nunha gran xogada do Arenteiro onde se zafa moi ben de Chema, pero dispara as maus do porteiro, e algunha que outra, sobre todo nos primeiros 5 ou 10 minutos, un par de incursións da banda de Diego Moreno con bons balóns que ninguén acerta a rematar, e bueno, varias xogadas máis, pero é que collemos datos do partido, hai datos que son chamativos, non? Que creo que o Arenteiro, pois teño aquí anotado que tivo un 59,4% de posesión de balón. Eso, na Malata, é un porcentaxe moi alto. Moi alto. Entonces, creo que, evidentemente, pois, hai que pedirlo aquí, sobre todo da segunda parte, que seguro que estuvo por riba do 65%. Pero hai que pedirlo ao equipo que, claro, que con ese porcentaxe pois produzca máis, e que ao final disparou 14 veces o Arenteiro a portería do Racing de Ferrol, 4 delas entre os 3 paus, en expected goals, non? Que é a famosa esta estadística de goles agarlados, o Arenteiro pois acumula un con 10, non? De goles agarlados, incluso un pouquiño máis lixeiramente alto que o Racing de Ferrol. Quero decir, ao final hai moitas estadísticas do partido que van a favor do Arenteiro, pero hai outra que é moi clave, que cada disparo a porta, se ves como rentabilizaba un e como rentabiliza outro, daste conta da diferencia do que falábamos das áreas, non, Fiti? É dicir, o Racing de Ferrol, pois, dispara 6 a veces, e de cada 6 veces ten un porcentaxe de casi 30% de poder anotar gol, en cambio o Arenteiro quedase simplemente nun 8% deses 14 tiros. Creo que os datos falan por si solos, non? Sí, a ver, ao final é a dinámica de toda a tempada, non? Costanos moitísimo facer goles. Dende que está Cuesta, quitando os 3 primeiros partidos, estamos xogando moi ben, pero que se non metes a pelotita na portería, por moi ben que xogues, non vas sumar. E creo que é o maior déficit que temos ahora mesmo.
Sí, é que está claro, é que o Ferrol, o que dicía Milito, tirou 2 veces a porta, todo o partido, é que están as estadísticas, o Arenteiro tirou 5. Pero claro, hubo o que dicía antes Milito, que ídolle, que eso a min había se me olvidado, que perdón, Moreno entrou 2 veces ou 3 por banda e puxo o balón e non cargamos a área con xente, non chega, estaba Mingo, No, e no, por outro lado, mira, perdón que te interrumpa, pero hai unha xogada que me lembro ahora así, era centra Diego Moreno e están Mingo, Esa, unha agora desas. non me lembro quen aí. outro. Adilson é o último xogador que pasa o balón entre os tres e ningún é capaz de rematar, pero ningún. Non sei quen foi, es que non sei se foi Mingo ou Dani que intenta facer aí un taconazo e dicir, hostias, es que entre tres tipos non son capaces de tocar o balón, e a Adilson só tiña que empuxala, é casi imposible, sabes? É que é frustrante. Penso que lle falta moita maldade ao equipo en 3/4, creo que sobre todo se falta Ferreiro, falta un pouquiño desa claridade de ideas, de enlazar ben as xogadas no último tramo do campo rival. Creo que falta alguén tamén que veña a axudar a complementar os goles de Mingo, porque evidentemente Mingo non vai a marcar gol en todos os partidos e necesita alguén, non? Que o mellor cando el non este, pois alguén asuma a responsabilidade do gol, porque outro día, bueno, tuvo algunha outra ocasión, ainda recordo algún tamén testarazo de cabeza que para Parera, outro que se lleva aí alto, outro na primeira parte que tamén se remata un poquinho esquinado, Pereira non a ve, quero decir, que hai días que o mellor pois o dianteiro non ten acerto de cara ao gol e ten que aparecer ese home de segunda línea que realice. Outro día xoga Diego Moreno, que sí que leva 2 goles, pero é lateral, xoga Dilson, que leva un gol, e xoga Cuellar, que creo que aínda non se estrenou esta tempada, me parece. Entonces, aí fala un pouquiño da falta de gol desa liña de 3/4, e creo que o equipo é onde máis necesita reforzarse. Entón, creo que, polo menos, con isto todo, creemos que Cuesta seguro que o sabe mellor que nós, dá fe que sí, que polo menos detecta cales son os problemas, porque ao final esta é unha reflexión miña e xa vos deixo que continuedes para acabar esta análise. Creo que aí está Peñarol con móvil a 100. Xa está cortado, non importa. En silencio, por favor. Sí, xa está. Noticias frescas. No, está en silencio. No, se é algo importante, tú... Non é nada importante. Entón, con isto que vou dicir é que tendo pois o plantel que ten agora a día de hoxe Cuesta, recordemos que outro día pois só tiña Mingo, non, como dianteiro centro, piña mermado co tema de Ferreiro, bueno, ao final saliron xogadores e o plantel é o que é a día de hoxe. Creo que Cuesta o que está facendo con este equipo pois ten moitísimo mérito. Creo que lle está sacando un rendemento do 150%, me dá a sensación. Entonces, bueno, isto é unha opinión miña. O que está facendo Jorge Cuesta con este equipo hai que quitarse o sombreiro, que nos falta, o problema é que nos faltan os resultados. Faltanos colmillo, mala hostia arriba, faltanos ser veneno arriba, ser máis chegar aí ter ese, como dir, esa veneno e entrar aí e dicir aquí teño estou eu e tal, porque hoxe tú posta a mirar é que son os goleadores do Arenteiro. Creo que é Mingo, Moreno, Adilson e Bastida, creo que son os únicos goleadores que ten o Arenteiro, que son, entre os 4 levan uns 15 goles, somos o equipo menos goleador da categoría. Ya así vamos ter moitos problemas, eso está clarísimo. Esta plantilla está dando, hoxe, desde que chegou Jorge Cuesta, está dando bons síntomas. Que nos falta? Pois os puntos, que é o máis importante. Claro, é que como decimos, sí, que damos boas sensacións, que damos tal, pero seguimos igual. E claro, eso estamos ahora, que esas boas sensacións, estamos xogando ben e tal, pero ten que chegar un par de resultados vos para que dicir, bueno, ahora sí, ahora vamos para arriba, ahora collemos a flecha para arriba e vamos para arriba. Eso eu creo que lle falta ao Arenteiro, que colle un par de resultados vos, e eu creo que se collendo un par de resultados vos vai ser todo máis fácil, pero en canto non chegue eso, mal. Veremos a ver. Bueno, sí, Fiti, falla aí un último comentario antes de ir ás notas, se queres, sin problema. Nada, que comentando o que dicía ahora Peña, tamén hai que ter en conta o calendario que estamos tendo ahora mesmo, que son os equipos de arriba, estamos dando a cara. A partir de agora empeza a nosa liga, non? Que os equipos de media taba para baixo. Aí é onde temos que dar a cara, de verdad.
Bueno, nin tanto, porque ahora nos ven tamén un Atleti B, vennos un Avilés, os dous partidos na casa, Sí, que son encontros moi moi, complicados, pero moi, bueno, moi complicado. sí que despois xa chegan os Talavera, o etcétera, etcétera. Tamén temos entre medias o mes que ven recibimos o Tenerife, o líder, que esa tamén vai ser outra distinta. Pero bueno, eso xa será máis Eso, adiante. Nada, pois Darío, se tes por aí xa preparado as plantillas, pois xa imos ir cas notas deste Racing de Ferrol 2, Tenerife 0, e bueno, pois nada, vou vos dirixir eu agora, creo que se non me falla a memoria, comezaría o señor Fiti, non? Con Alvin, me parece que é. Entonces, bueno, a ver se Darío me pon por aí xa os rotuliños. Non sei. No, ahora non o escoitei. Bueno, imos lle dando. Vamos a empezar con Alvin. Fiti. Vaime matar Darío, pero acabo de lembrar dun par de actuacións de Alvin e quero aumentar un pouquiño máis a nota. Ao final voulle dar un 8. 8, bueno, pois un 8 para o señor Alvin. Motivos? Queres dar algún motivo? Bueno, o que comentou Peña, non? Moi seguro por arriba, destacar tamén ese penalti que para. Veo que é un porteiro bastante seguro. Faltalle ese toqueciño co pé, pero bueno, o que baixo pau, moi seguro. Vale, perfecto. Pois nada, un 8 para Alvin. Jordan, o lateral dereito, o capitán outro día na Malata, Peña. Eu teño que mirar as notas, pero é un suspenso. Non sei se din un 3, un 4, vai igual, pero doi o suspenso. Claro, dalle o que tú queiras. Sí, dá un 3. Para mí foi un dos partidos peores que lle vin a Jordan. Se non foi o peor, está dos peores. Non estuvo ben nin en ataque nin en defensa, sobre todo en defensa. En defensa saliu retratado nos 2 goles. Jódeme darlle esta nota, pero é que outro día non foi o partido de Jordan. No, penso que el tamén seguro que El tamén fixo lo sabe. autocrítica e de feito trocado, non? Aparte cun cartón amarelo trocado no descanso. E bueno, seguro que o de Jordan sabe que non foi a súa mellor actuación outro día. Imos agora con Luca Lord, que Luca Lord douno eu, para min iba a dar un 5,5, pero vou chegar ao 6, porque bueno, creo que ao final os centrais en liñas xerais están bastante ben, teñen algún erro e algunha equivocación en algún momento do partido, pero creo que están outra vez moi ben, sobre todo o meu parecer Luca, e bueno, pois doulle un 6 o bo de Luca. Imos con Eliseo Fiti, creo que é. Despois eu vou ser un pouquiño máis generoso, voulle dar un 6,5. Creo que estivo bastante ben plantado no campo. Volveu dar esa seguridade que estaba dando partidos atrás, non? Co balón nos pés tamén lle vin así un par de salidas bastante decentes, que últimamente estaba se complicando bastante. 6,5 e a seguir sumando, que necesitamos sumar todos xuntos. Sí, eu por apuntar ese detalle, o que comentaba, pedíalle, porque ten boa salida de balón, e había certos momentos que os xogadores do Arenteiro metíanse moi ben entre a liña de medios e defensa do Racing de Ferrol, e como estaban tan ben replegadiños case nun bloque baixo, ou bloque medio polo menos, creo que aí Eliseo había veces que mandaba o balón en perpendicular, non? Xogando cada defensa, pero creo que había algúns momentos que sí que tiña opción de xogar en vertical e saltarse esa liña e romper unha liña de defensa do Racing, e sí que despois diuse de conta do tema e filtrou un par de balóns bastante interesantes que chegaron a bo porto. Entonces, bueno, quería simplemente comentarlo. Vamos con Luis Yacer, que creo que é teu, Peña. Sí, é meu. Puxenlle un 5, pero mirando ben despois a capitán, voulle poñer un 4, porque Yacer, non sei se desde a lesión que tuvo no ombro, Yacer para min non está dando o que ten que dar no Arenteiro. Outro día non subiu por banda, non doblou a Moreno, atrás non foi en defensa, non foi un xogador que dira soporte á defensa. Para min non está sendo Yacer desde aquela que se lesionou. Para min non sei o que está pasando con ele, non o sei, non me está últimamente os últimos partidos non me está acabando de convencer. No, últimamente non está ben, creo que tamén outro día en Pontevedra se ha retirado por ese golpe, que decir, non estás tendo esa continuidade tamén.
Sí que é certo que outro día ao final da primeira parte chega ao casi ao fondo da área solta un zapatazo ca esquerda que se llevaba un poquinho alto, pero sí que é certo que hai que lle pedir un poquinho máis a Lluís Llázaro. Sí, porque Pero foi un bueno, dos fichajes, para mí foi un dos fichajes que era de que tiña que vir a marcar a banda izquierda, pero non o está facendo. agardemos que na Ojalá, segunda volta oxalá. pois dé outra versión o bo de Lluís. Seguimos con Brais Val, este é o meu turno, eu dinlle un 3, outro día o partido gris de Brais, nin organizativamente, nin posicionalmente, nin a hora de roubar, non foi o seu día para ao meu modo de ver, e bueno, pois creo que volvemos un par de pasiños atrás a uns cantos programas anteriores onde nos lamentábamos un poquinho, non, desas actuacións de Brais que parecía que con Jorge volvía a estar, ou volvía, máis que volvía, estaba collendo un bon nivel e bueno, pois creo que nestes dous últimos partidos deu dous pasiños atrás. Continuamos con Álvaro Bastida, que creo que de Fiti, se non fallo. Sí, un 5,5, un aprobado, partido normaliño. A verdade que Bastida non me está entrando moito polo ollo, teño que ser sincero. Vale, pois dixeches, perdón? 5,5. Vale, un 5,5 para Álvaro Bastida. Imos con Cuellar, Peña. Pois, para min, dos xogadores para min, que pode estar equivocado, que para min é un 7. Cuellar para min foi un xogador que intentou un contra un, en defensa botoulle unha mão a Jordan, que xa sabemos que Cuellar para atrás costa, pero outro día vino que foi un xogador que intentou de axudar a Jordan, pois xa en ataque, pois, sempre quere, hai veces que hai veces que ten que dar o balón, a veces debe ser porque é delantero que quere regatear e tal, pero vino bastante ben a Cuellar o sábado en Ferrol. Vale, perfecto. Pois aí queda ese 7 para o bo de Jaume. Seguimos con Adilson Fernández, que esta vez toca a min. Eu voulle dar un 6, para min siga aportando no equipo, pese as limitacións que ten, pese ao mellor que non é o agrado de xogador que nos poida gustar a todos, pero bueno, creo que por momentos dalle oxígeno ao equipo con eses balóns que baixa, con esas conducións que fai diagonalmente de fora a dentro, e bueno, eu doulle un 6 e a verdade é que non é o que me está a min chirriando, non, hoxe en día neste equipo. Seguimos con Diego Moreno, Fiti. Un 6. Creo que é unha das sorpresas da tempada, non contaba con que estivese dando este nivel, e creo que é do mellorciño que non outro día, senón no amplio da tempada, creo que está sendo do mellorciño do equipo. Está poñendo bons centros e a nivel defensivo bastante ben. Un aprobadiño alto. Sí, quizáis mencionando antes a Llázaro, un pouco o inverso, non? De Llázaro o mellor agardábamos máis, está máis flexiño nesta primeira volta, quizáis de Diego Moreno, igual por descoñecemento, de non velo na categoría, aínda que viña dun filial como Valencia, non agardábamos este rendemento que está a mostrar, non? A mí estaba sorprendendo, Sí. digo verdad. Eu contaba máis que de Llázaro que dixen antes e de Moreno estaba causando unha moi boa sensación. Posta a examinar todos os partidos e máis ou menos sempre regular, máis ou menos en defensa, se cada un un pouquillo contundente, pero bueno, estaba sorprendendo, digo verdad. Perfecto. Vale, seguimos con Mingo Peña, o dianteiro centro do pichichi do equipo, Víctor Mingo. Eu voulle dar outra boa nota porque un 7. Estuvo arriba sempre, intentou pelear cos centrales, non estuvo fino aí nesas algunhas xugadiñas que tiña que xir os balóns, como dixo antes que chegou aquil centros, pero bueno, tuvo remates, estuvo sempre peleando e sempre digo a cara, sempre estuvo aí. Eu, para min, doxe por hoxe, dos que está dando a cara no Club Deportivo Arenteiro, Mingo. Vale, perfecto. Vale, continuamos. O seguinte son eu e Chuca. Pois para min Chuca para min foi o mellor xogador casi do Arenteiro con Alvin, me parece, diría eu. Sí. A verdade. Totalmente. Para min un 8 de Chuca, 8 e medio, creo que non chega ao sobresaliente, pero para ser o seu debut creo que é unha actuación máis que notable, que o que falábamos, un xogador que se lleve con tabuas, con calidade para aguantar o balón, para telo, para dar pases. Gustoume moitos cambios de xiro, non, que facía para
esquivar rivais, as fintas, un xogador que parece que vai sumar dentro do minuto 1, que, bueno, polo que nos comentan, é un xogador que bueno, ao mellor pode ser un caso como da Aguza de ter ao mellor certos problemas cas lesións, pois esperemos que non sexa así aquí en Clube Deportivo Arenteiro e que nos poida ofrecer ese fútbol que amosou na segunda parte o resto desta segunda volta. Así que nada, benvido e que mellor maneira de estrenarse con esa boa actuación. Sí, que levaba 2 adestramentos, creo. Sí, totalmente. Seguimos con Alfa Fiti. Pois voulle dar un 5,5 porque mellorou moito a actuación de Jordan. A ver, non aliou, entón hai que darlle un pouquiño de cariño, non? Ao final, tivo aí un par de actuacións que se tira ao chan e non fai falta, nin penalti, que xa é moito pedir para este señor. Ben, actuación correcta. Sí, máis que correcta. Despois do que nos tiña acostumado como o día do Castela ou o día de Ponferrada, non? Pois a verdade que bastante ben. Continuamos. O siguiente, Dani González para Peña. Un 4. Neste xogador a principio de temporada eu esperaba moito deste xogador. Non sei se é porque xogan nas posicións que non é que dir, que claro, mandan xogar a banda izquierda, din que polo que din que tiña que ser un xogador que era un media punta detrás dos delanteros, pero a min estáme defraudando Dani. Eu digo a verdade, non sei se é por eso, pero non está salindo o xogador que eu creo que ten que ser, que eu creo que ten máis fútbol nesas pernas, nesas botas e neses pés ten que ter máis fútbol. Eu, para min, non está como ten que estar Dani. Lúcese claro, o outro día creo Sí. que fai bastante ben cando entra en Pontevedra, pero quizás sí, o tema da posición é algo que lle pode influir bastante, non é un xogador que teña moita velocidade, e creo que canto máis preto da área, se me llama un pouco, salvando as distancias, non son nin o mesmo tipo de xogador, o mellor, pero un pouco o caso de Marquitos, non? Que cando máis se acercaba ao área, mellor versión ofrecía, non? Creo que lle falta, dixen outro día, creo que lle falta marcar ese gol, leva tido moitas ocasións, Sí. fallando goles bastante claros, non? Que en outro momento o mellor para el serían pan comido, e creo que o mellor ese lastre pois lle está facendo o mellor esa ansiedade de o mellor querer facer 20 cousas e non facer ningunha cando xoga, e creo que lle pode liberar bastante. Así que nada, agardemos que o bo de Dani pois poda seguir evolucionando. Seguimos con Julen John, que me toca a min. Julen, a verdade que é un rapaz que a verdade que é un caso increíble, porque, bueno, antes de nada voulle dar un 3, porque é un xogador que prometía moito na fábrica, non? Na canteira do Madrid, que incluso foi cedido a Roma nese último ano de juvenil, que creo que non eran incluso senior. Non sei, volve pa aquí, ali non xoga moito ou apenas nada. En Amorebieta cuaxa boas medias temporadas, por así decirlo, pero a verdade que está cun nivel de flecha para baixo, pois bastante preocupante. Outro día entra, creo que o que lle falta é un pouco o tema de ritmo, de velocidade, de ganas, de ímpetu, de ter moral, non? Confianza nel mesmo, porque eu vino xogar algunha vez cando xogaba no juvenil do Castela, e a verdade que era un xogador que controlaba moi ben o balón pretiño do pé esquerdo, facía unhas conduccións moi boas, iba a sacar adentro moi fácil, esquivaba rivais de maneira bastante sinxela, entre comillas, e tiña moi bo disparo, e eso non estamos vendo nada deso no Arenteiro. Entón, bueno, creo que como ademais esperábamos, tiña un potencial bastante grande, este rapaz pois está nos defraudando moito, e eso, quedamos cun 3 na súa nota. Continuamos finalizamos na terra de xogadores con outro que voltaba despois de máis de 2 meses, con Richard Fiti. Un SC, pouco se lle pudo ver. Sí, porque é un xogador que ven de lesión, non se pode Intentou, non hai un par de veces na banda dereita, pero bueno, esperemos que agora co ritmo de adestramentos e tal que nos aporte algo pola bandas. Pois sí, dende logo que sí. Vale, pois nada, comodín, Peña, queres usar o comodín? Non, para mí está todo ben. Vai usar Fiti, tú tranquilo. Fiti, sí, eu usaba varios, pero sobre todo vou usar no caso de Jordan
a min sinto moito, pero un 1 ou un 2, non, máis non se lle pode dar. Bueno, dinlle un 3 tamén. Bueno, pero moita Está puntuación. suspenso. Bueno, está suspenso. É da casa, entonces claro, non Sí. podemos facer sangue, non, Peña. Nada. Pois mira, eu vou non usar Peña, pero non por Jordan, porque bueno, Jordan ao final, pois eso. Xa sei por onde vas a No, usar. hombre, claro. Eu por calquera dos low setes, tanto de Cuellar como de Mingo. Creo que, Eso xa sabía non eu. sei, me parecen un pouco infladiños, aínda que sí que é certo que son dous xogadores que o están intentando, que se están Pero mostrando, eu que non se esconden. Pero eu, Milito, perdona, eu ás veces tamén non é por solo polo xogo, é ás veces pola voluntad, ver Sí. o esforzo que están facendo. Por eso lle din esa puntuación tanto a Cuellar como a Mingo, que non, non é dicir fixeron un partidazo, non, é pola voluntad, que sempre estaban no sitio, pelearon, lucharon, non lle saliron as cousas. Bueno, por se non lle salen, que iban a facer? Pero eu creo que é por eso. Comprocho totalmente, pero a un baixo punto de vista un poquinho menos de nota, pero bueno, tampouco é algo tan grave, me refiero. Peña, a voluntad que piden os feirantes. Bueno, xa estamos. Ostras. Pero oiches, un bote. Xa estamos. Xa sale Fiti coas súas. Mira, Fiti, xa sabes Bueno, que che enseñei antes. Oiches, sabedes que pasa? Que despois as hostias levo as eu, sabedes? Non, que eu tampouco, eu non. Bueno, No. seguimos co adestador, Jorge Cuesta, Peña. Eu a Jorge Cuesta doi un 7. Foi sorprendeunos se cadra o doble punta diles un pouco, pero remediou por o equipo con todo o que di Fiti, eu creo que vi un equipo ben plantado, un equipo que sabía o que tiña que facer. Claro, topaste con ese penalti, topaste co segundo gol tan pronto, pois claro, pero eu na segunda parte reaccionou ben, eu doi un 7. Polo partido e pola súa trayectoria, digo a verdad. Perfecto. Fiti. Eu non vou ser objetivo, porque eu a Cuesta non lle podo baixar do 10. Cas armas que ten, está indo a guerra, e que está loitando, sabes? Con esas pezas, nada, quitarme o sombreiro é increíble que este adestrador estivese na categoría na que estaba, non? Vale, pois eu voume quedar un pouco no medio de ámbolos e voulle dar un 7,5, 8, bueno, un 8 voulle dar. Bueno, 7,5 me parece que o millón non chega por notable alto por consecuencias. Sempre hai cousas que se poden. Un 2-0 tampouco se pode dar unha nota hiperalta, ainda que non sexa tanto culpa de Cuesta, pero creo que o equipo, pois eso, calquera outro equipo na situación de Club Deportivo Arenteiro con ese 2-0 no descanso, na Malata, o mellor xa se esquecería un pouquiño, intentaría agardar a roupa, non se mancar, o mellor non loitar tanto a tumba aberta como si que fixo o Arenteiro, porque o Arenteiro, recordemos que Jorge fai cambios no descanso, mete, eu incluso lle pedía outro máis, non, que era meter a Dani, pero creo que fai os dous cambios que ten que facer, tanto Alfa como Chuca. Están ben leídos. Sí, bueno, creo que o valiente que Jorge Cuesta nesa segunda metade, sen que lle toque a cara o Ferrol en ningún momento, pois me parece de alabar, me parece que temos aquí un proxecto de adestador que aínda que nós, pois ao final, desgraciadamente, caemos da categoría, pois vámoslo poder seguir vendo nesta ou incluso en algunha maior, e a verdade é que hai que disfrutar do que temos, non? Entón, bueno, para mí un 7,5 para Jorge Cuesta e bueno, pois nada, ata aquí ese análise, non, do partido. E vou comentarvos a clasificación moi rapidamente para que vexades un pouco como queda a situación, porque o gran beneficiado dos equipos da zona baixa, non? O único que gaña este fin de semana, se non lembro mal, é o Cacereño, non? Que gaña aí na Pinguela, en Monforte de Lemos, onde tivo que xogar Ourense Clube de Fútbol, e fai que se retire dese penúltimo posto e a ascenda, non, perdón, estaba xusto por debaixo nosto, e que a ascenda está a 17ª posición con 22 puntos. O Arenteiro está 18º con 20 puntos e quen está marcando ahora mesmo a salvación é o Ourense, 15º con 25. Quedan 5 puntos, temos aí 2 polo medio, como son o Cacereño e Talavera, e por detrás o Osasuna B Guadalajara. Está complicada a cousa, Ponferradina 26, 14º, Arenas de Guecho 27 e Unionistas 27, tras ganar ambos este fin de semana. Sobre todo sorprendente a victoria do Arenas de Guecho en Tajonar, por ese 2-3. Recordemos que é un equipo que ahora
a partir deste fin de semana vai ter que xogar fora da Gobela, que era o seu campo de céspede artificial, cambian para un de céspede natural, e tamén perderon a Diacú, ao extremo, non? Que foi para o Granada, para a Liga Hypermotion. Entonces, bueno, é un golpe de moral para eles. E, bueno, despois xa, por riba, o Mérida con 29, o Baracaldo con 29, xa 9 puntos. É dicir, hai que sumar xa, porque senón isto pódese... O que está claro é que temos que Sí, sumar. É que, pódese comenzar a escapar, está claro. claro, o que está claro é que temos que sumar. Temos que sumar porque non é dicir a pensar, non, é que vai perder aquí, non. Temos que sumarnos. O Arenteiro ten que sumar. Eso non hai volta de folla, eso está máis claro que a auga. Pois sí. Bueno, pola parte alta da clasificación O Tenerife tamén xa está ascendido. Sí, bueno, quitando o Tenerife, que xa se pon con 50 puntos despois de gañar este fin de semana na casa por 4 goles a 2 diante do Real Madrid Castela, con algo de polémica, verdade? Pero bueno, un partido onde o Tenerife pois se puxo 3-0 na primeira metade, despois que o Real Madrid Castela pois estuvo aí encima e acabou conseguindo no último minuto por obra de Gastón Vallés ou a súa nova fichaxe o catador definitivo de penal para rubricar esa victoria, eses 50 puntos que o poñen na primeira posición con 40 goles a favor e 12 en contra, xa 12 de diferencia co Celta de Vigo B, que é o segundo clasificado. Pontevedra terceiro, campañote, outro día empatando no último minuto no José Fouto contra o Mérida por 1-1. Atleti B, o noso próximo rival, 34 puntos, que ven de gañar na casa contra o Baracaldo por 2-0, e metes outra vez de novo o Racing de Ferrol en quinta posición con 33 puntos. Ese é, bueno, que como queda un poquinho O Lugo sexto, non? Sí, o Lugo sexto aí con 32, xa tendo aí de fondo, eu xa vos dixen que o Lugo tamén ten un equipazo, a verdade. Estase reforzando moi ben neste mercado de inverno e penso que é un equipo que vai ir de menos a máis e que creo que vai acabar nos postos altos da clasificación. Nada máis, non sei se tedes algo que comentar sobre isto, senón xa o mellor xa lle dou paso a Darío para que me meta a cortiñilla do último espacio do programa, pero se queres comentar algo, pois este é o momento. Nada, o que dixen antes. Nada, o que dixen antes, sumar, non queda outra. Si non, bueno, pois nada. O dito, Darío, se podes, estás por aí, que eu sei que sí, ponme a cortinilla para o último tercio do programa e a sección de, como sempre, esas novas. Bueno, pois nada, xa estamos aquí de volta, último tercio do programa, como xa dixemos, a sección que máis vos gusta, que é a sección de novas, que é a máis golosona, a máis chicharona, non? A máis salseo. A que máis chicha ten de todas, ese salseo. E, bueno, que sempre damos, como non pode ser de outra maneira, os resultados dos outros dous equipos senior da categoría, non? De tanto o equipo femenino como o Arenteiro B. Este fin de semana, pois, corríxeme se me equivoco,
Peña, que tú sei que controlas moito moito máis deste fútbol provincial e autonómico, como é o caso das rapazas, o Arenteiro B recibía o Seixalbo na casa e Ganaron gañaba 2-1. por 2-1, non? Sí, 2-1. Unha victoria que levaban tempo sen producirse unha victoria aí na casa, me parece. Sí, creo que están décimos, non? E con Creo. isto poñense décimos con 24 puntos e xa un pouco en terra de nadie, moi lexos dos postos de descenso, 10-15 puntos, e a 11 puntos tamén dos postos altos da clasificación. Esa é unha Entón, cousa bueno, que había... comentábamos, Eso, perdona, Milito, son outras cousas que había que analizar que un equipo como é o filial do Arenteiro que está en segunda red e que este de décimo, que non este loitando polos postos de arriba para ascender a primeira regional, eso é algo que bueno, a eso mí xa non me colle sabemos na o que cabeza. pasou. Sí. Xa sabemos un pouco o que pasou con toda esa problemática do Arenteiro B nesa primeira volta. E, bueno, pois seguramente que poida haber novas en torno a eso nas Creo que próximas sí. semanas. Bueno, imos tamén pois co equipo feminino, claro que sí. As nosas rapazas este fin de semana recibían na casa o Sporting Cambre nese duelo que un pouco directo que vos comentábamos de mitade de táboa e coa victoria que consiguen as rapazas por 4-2, que foron as notas positivas tanto elas como Arenteiro B, logran superar o Sporting de Cambre por 2 puntos, non? Póñense con 18 puntos, o Sporting con 16 e xa deixan o descenso a 9 puntos. Hai que aplaudir ás rapazas. Hai que aplaudir ás rapazas con unha A 13 categoría dos nova. A 13 dos postos de ascenso e pois facendo un temporadón. Pero facendo un temporadón que é a primeira nesta categoría nova e mira onde están. Con solvencia. É de valorar. Facendo debut aí na categoría, a verdade que moi ben por elas. E bueno, comentar máis, pois nada, ahora xa vos deixo falar a vos, tema de, vou empezar polo mercado de fichaxes, sabedes, tedes algunha información, vamos comentar que esta última semana do mercado de fichaxes, para quen non o sepa, este ano, pois xa como o ano pasado, non sei se o anterior, se non recordo mal, o mercado péchase o 2 de xaneiro, o luns, ás 12 da noite, para que coincida co tanto de primeira como de segunda división. Será de febreiro. Dixen xaneiro. Sí. Bueno, pues, perdón, discúlpenme vostedes. 2 de febreiro, evidentemente que sí. Xaneiro xa pasou, non? Paso tempo moi deprisa, Fiti. Entonces eso, sí. 2 de febreiro é cando remata o mercado de fichaxes ás 12 da noite. Que temos? Pois temos que, eu creo, non vou certificar ao 100%, pero nesta semana non sei se para o partido do viernes non vai chegar, pero o Arenteiro ten moi cerca dous xogadores de arriba. Non podo dar os nombres porque non podo dar os nombres, pero está moi cerca de chegar ao Club Deportivo Arenteiro dous xogadores de arriba. Dous extremos que é o que está moi cerca. E Fiti non sei se ten algo, verdad? Ahora que estás dando información cando che falla a sinal. Que non. Que me falla? Que dices? Que falla? No, que che xa falla un pouco a sinal, va. Que che vai un pouco aí mal o internet. Nada, eso. Non será un dos que estábamos falando antes polo grupo, non, Milito? Non vamos aquí, non sabemos os nomes, aquí Peña, a información de Peña, eu non sei os nomes, eu sinceramente tampouco sei ahora mismo de posibilidade de fichaxes. Ten máis información nestes momentos nese aspecto, Peña, que eu xa vos lo podo decir así. Bueno, pois eu quero soltar un rumor que hai polo pueblo. A ver, non sei se é verídico, pero bueno, o rumor gústame, entón hai que soltalo. Non é outro que o señor Farias, pois pode ser que teña os días contados no club. Pois de ser así, pois creo que é a mellor fichaxe que podemos facer, sen lugar a dudas. Ter tranquilidade no vestiario, pois que se ten que ser Cuesta, que sexa Cuesta, pero ese señor non pode volver a facer un fichaxe neste equipo. A información que está dando Fiti eu corroboro, sino tamén de que ao acabarse o mercado de fichajes Farías que vai abandonar o Club Deportivo Arenteiro. E además se podo decir que hoxe Farías non está intervenindo nos fichajes de inverno de Club Deportivo Arenteiro.
O único... Peña, está Dime. está No, no, fallando. Peña, pois teño que che a está cobertura fallando un toda. montón aí, che sona... Eso, Eu escuito, ben, no, pero na señal vai, penso que vai un poquinho máis. Sigue, vamos xa No, eu a información rematar. que teño que tamén é esa, que ao Non te acabarse o preocupes. fichaje o mercado de inverno, que farías que vai abandonar a disciplina, porque xa non está tendo xa decisión nos fichajes. A única labor que tiña Farías era buscarlle acomodo ao noso amigo el William de Camargo, que foi a única misión que tiña, que William de Camargo abandonara o Club Deportivo O Arenteiro. último servicio, non? Sí, eso é a miña información toda que teño. Pois é o único servicio bo que fixe. Bueno, pois nada, estos son un pouco as informacións que nos dan tanto Fiti como Peña, non? A verdade que é bastante contar, non? Esperamos, agardamos, como di Peña, pois eso, 2 xogadores, parece ser, que poideran chegar nestes últimos... Isto xa é opinión personal miña, non sei, vexo moi complicado a hora de incorporar xogadores. A min habría unha incorporación que me encantaría. O lunes que ven comento, porque o mellor hoxe estou pensando e o lunes que ven pódese facer real, pero aparte de eso, creo que vai estar difícil firmar. Creo que o tal era firmar polo menos un dianteiro e 2 extremos, non creo que veñan No, 3 xogadores, no. creo que non vai poder ser. Bueno, pois xa veremos o que se vai dando evolucionando a semana, non? A ver se vamos enterándonos de máis cousiñas e iremolas vos posteando e colgando nas nosas redes sociais. Antes de nada, antes de rematar, recordarlle a xente que o viernes, esta semana xogamos en Benres, horario de 8:30 na casa en Espiñedo, volvo a repetir, Benres, diante do Atleti B, xornada 22, se non me falla a memoria. Bueno, pois agallá que o viernes este ali a reventar Espiñedo, aínda que non vaya a facer moi bo tempo, pero creo que é momento de, aínda que o equipo non este conseguindo resultados, creo que é momento de apoialo, de estar aí. Espero por parte do clube que den algunha facilidade para que a xente poida ir ao campo, que se vexa un Arenteiro, ou sea, un Espiñedo ateigado, perdón, e que vai facer moita falta nesta serie de 2 partidos na casa, máis o terceiro, que sería o enlazando coa salida a Talavera, pois creo que vai facer falta sumar 6-7 puntiños tranquilamente para poder engancharse de novo, manter as ilusións intactas e con esos desexados ou agardemos esperados fichaxes de inverno que poidan chegar, poder armar o que sería esa remontada e poder salir da queima e que bueno, moito costou chegar hasta aquí como para perdelo de maneira agora tan non sinxela, pero dunha forma bastante apenada, non? Nada máis. Eu asumo máis túas verbas, dicir, tanto desde aquí, desde o bar da cantina, como desde a cadena SER, vamos apoiar sempre a Club Deportivo Arenteiro, vamos que os socios temos que ir a Espiñedo, aunque sea as 8:30 o venres, que chova, que neve, que faga frío, pero o equipo está dando o que ten que dar. Ora tamén, nós temos que, a afición, estar en Espiñedo, e aí apoiar a estes xogadores, e nada máis. E desde o club, pois, dicirlle que intenten o que tú dicías, facer campañas ou algo para que Espiñedo sea un polvorín o venres, ás 8:30 da tarde, aí contra o Bilbao Atlético. Iso é o que lle pido á afición e ao club, e os xogadores están dando todo o que teñen que... Eu creo que os xogadores hoxe están dando tanto ele como a Jorge Cuesta. Eu xa digo a verdade, é que apoiar todos e remar todos no mismo, é que non, nadie se pode baixar deste barco e temos que subirnos todos a él. Vale, perfecto, fenomenal. Fiti, algo máis que comentar? Algo que queiras expresar, algunha cousiña neste último apartado? No. Deixáchelo cao. Quitache do Farías e deixáchelo cao. No, a boca dixo non, pero a cabeza sei que dicía que sí. Pero bueno, nada, antes de acabar, finalizamos con unha porra para o partido do viernes. Peña, dalle. 3-1. 3-1, vale, perfecto. Fiti.
2-1. Pois eu vou dicir un 0 como ano pasado, se pode ser da mesma forma, que quedamos cun menos e gañamos o partido igualmente cun golazo, se non recordo mal, de Nol, pois firmo. Así que nada, un 0. Nada máis, creo que non me deixo nada no tinteiro, creo que desexo, como ben diste, Fiti, que a semana que ven, ou máis tarde a siguiente, que estemos falando xa dun Club Deportivo Arenteiro sen Joan Fallas, creo que ten que xa asumir as responsabilidades de por que está o equipo así. Nada, Darío, xa nos vamos preparando para despedirnos, solo podo engadir o de eso, que soa moito en Twitter, que xa se escoitou algún día en Espiñedo, escoitei no outro día, a verdade que alegremente lle que Fallas vaite xa e fainos un favor a todos. Así que nada, vémonos a semana que ven, vémonos o luns. Onde nos vemos, Fiti? Na cantina. Ata logo a todo o mundo. Veña.